A Consellería de Educación enviou un segundo borrador sobre a xornada semanal do persoal docente para o curso 26-27. Así que, con calma, imos ver que cambia con respecto ao primeiro borrador. Primeiro punto importante, en infantil e primaria non hai cambios. A xornada continúa igual no segundo borrador, 23 horas de carácter lectivo, 5 horas de carácter non lectivo con presenza no centro e 9 horas e media de non obrigada permanencia. É dicir, neste apartado a Consellería non moveu ficha. E iso tamén é relevante, porque mentres noutros apartados se introduce aclaracións, matices e engadidos, en primaria a situación queda exactamente igual. Onde si hai cambios é no apartado da xornada do persoal docente de secundaria, ensinanzas artísticas, idiomas e deportivas, xa que no segundo borrador engádese expresamente a educación básica para persoas adultas. Tamén se introduce unha aclaración sobre a duración das sesións. Cando se fala de sesións, hai que entender que se refiren á duración dos períodos lectivos establecidos nos horarios de cada tipo de centro ou ensinanza no curso 25-26. É dicir, saben que existen os CIF e os centros de réxime especial con sesións de 60 minutos, pero non pensan facer absolutamente nada. E agora imos co punto clave, a posibilidade de superar as 18 sesións lectivas. No primeiro borrador xa se dicía que, excepcionalmente, se podría chegar a 20 sesións lectivas cando a distribución horaria das materias do departamento o requirise. O segundo borrador concreta como se compensa isto. Se tes 19 sesións lectivas, terás 2 sesións complementarias fixas e unha delas será a titoría de atención a familias. Se tes 20 sesións lectivas, terás 0 sesións complementarias fixas, pero a hora de atención a familias pasa a formar parte do horario complementario non fixo. Traducido, a redución a 18 sesións queda condicionada por unha excepcionalidade que, se non se controla ben, pois acabará converténdose nunha porta aberta para manter máis carga lectiva en determinados casos. Mirade, desculpademe que interrompa a solemnidade informativa deste vídeo. Cando alguén vos diga que nos están reducindo o horario de 20 a 18 horas lectivas, podedes dicirle tranquilamente que iso non é certo, porque o que se está facendo é pasar dun máximo de 20 horas lectivas a un mínimo de 18 horas lectivas, e non xa o mesmo. Ademais, no caso de impartir materias afíns, mantense que só se poderán superar as 18 sesións coa conformidade do profesorado afectado, pero agora engádese que o Servizo Territorial de Inspección Educativa deberá dar o visto e prace a esa medida excepcional. É dicir, xa non chega só coa conformidade do profesorado, agora terá que pasar polo filtro da inspección. Asignación horaria, o segundo borrador inclúe a SEPAPO. Tamén cambia a táboa dos equipos directivos. No primeiro borrador aparecía o criterio do número de alumnado asociado ao tipo de centro e no segundo queda simplificado por tipoloxía. E aquí hai unha novidade relevante. Introdúcese unha táboa específica para os CPIs na que as reducións dependen do número de unidades do centro. Tamén se engade que, cando exista xefa ou xefe de estudos de educación de adultos, terá unha reducción de ata 3 períodos lectivos como máximo. No apartado de coordinación se inclúese expresamente secundaria nos CPI e nos SEPAPO. Nas seccións bilingües engádese unha sesión complementaria fixa para o profesorado participante. Nas bibliotecas non plan B introdúcese a posibilidade de asignar sesións complementarias fixas ao profesorado colaborador. Na coordinación de equipo de dinamización da lingua galega antes aparecía unha soa sesión lectiva e 2 complementarias fixas. Agora o texto permite que esas complementarias sexan determinadas polo centro cun mínimo de 2. Tamén se engade a asignación complementaria fixa para o profesorado colaborador do equipo TIC e aparece o Club de Ciencia cunha sesión lectiva e sesións complementarias fixas a determinar pola dirección do centro. Agora ben, o problema segue sendo o mesmo de sempre. Moitas destas asignacións quedan a determinar pola dirección do centro e segundo a disponibilidade de profesorado. É dicir, recoñeces a función, pero non sempre se garante unha asignación clara, suficiente e igual para todos os centros. E como estivestes vendo na imaxe, na maioría dos casos antes tiñamos ata 3 sesións lectivas e agora na maioría dos casos quedamos só con unha. E aí, resumindo, este segundo borrador introduce certas melloras que non deixan de ser técnicas, pero é que o fondo segue sendo preocupante por varios aspectos. Primeiro, porque primaria queda igual de marxinada que estaba. Segundo, porque segue existindo a posibilidade de chegar a 20 horas lectivas. Terceiro, porque as asignacións horarias dependen da vontade da dirección e de que haxa disponibilidade de profesorado. Cuarto, porque se mantén que se poderán acumular os minutos das gardas ata sumar 50 ou 60 minutos, é dicir, 3 recreos de 20 minutos unha
sesión. Quinto, porque a reducción dunha hora para titores e titoras, aínda que sendo algo positivo, é totalmente insuficiente. E sexto, porque se mantén que se na hora de atención a familias non hai citas concertadas, a dirección asignaranos outras funcións. E agora tocará ver que pasa na mesa sectorial, sobre todo se a Consellería está disposta a moverse máis ou se simplemente isto era maquillar o borrador para que pareza que está máis negociado do que realmente está, porque xa sabemos como vai isto. Ás veces cambian as palabras para que os problemas seguen no mesmo sitio.